A presentación do libro de Yolanda Castaño prevista para mañá ás 8 no Casino e o obradoiro de alfabetización digital para mulleres que se desenvolverá entre o 4 e 8 de marzo serán o prólogo dos actos institucionais programados polo Concello de Noia para celebrar o Día da Muller. O propio día 8 de marzo, ás 11:30 da mañán, leeremos o manifesto do Concello de Noia no Salón de Plenos e a continuación temos organizado un roteiro ás 12 menos cuarto a memoria das mulleres ca salida do Concello de Noia cara ao casco histórico. E falaremos de mulleres como María Mariño, escritora, Bríxida Quintán, sindicalista, Teresa Enríquez, condesa, Carmen Barcia, armadora e moitas máis. Terá un percorrido de 1 hora e media aproximadamente. O sábado 9 terá lugar a Andaina pola Igualdade, un percorrido duns 8 km que partirá dende o Concello ás 11 da mañá. E despois, o sábado 9 de marzo, ás 11 da mañán, organizamos a Andaina pola Igualdade 2024, creo que é a cuarta andaina xa que facemos, con unha dificultade baixa de 8 km, tamén con salida dentro do Concello de Noia, con plazas limitadas. Os interesados en participar deberán inscribirse previamente no enderezo rutasgaliciasendeirismo@gmail.com.